todo produce unha vintena de chamaríamos de reportaxes para informe semanal. Onte tivo lugar no Centro Recreativo Cultural de Chantada o tradicional pregón de Nadal, e desta vez a cargo de Xaquín López, chantadino e reporteiro de investigación en Televisión Española que xa nos ten dedicado algunhas verbas en edicións anteriores da Feira do Viño. Sempre estou disposto, a min cando me chaman para colaborar en calquera tipo de actividade, aí estou en primeira línea, non sei dicir que non. A verdad que estou bastante ocupado últimamente, non tuve moito tempo de preparar nada, pero hai cousas que non fan falta preparar. En este caso un pregón no Casino de Chantada, un sitio que coñezo desde que son pequeno, desde que son neno, pois non me costa ningún traballo e, bueno, espero que a xente quede contenta, aínda que non sei moi ben aínda, a estas horas, cando prácticamente son as 8, non sei moi ben aínda de que vou falar, pero, bueno, algo interesante penso que vai a sair. Xaquín desenvolveu gran parte da súa carreira profesional en Radio Televisión Española, máis de 20 anos adicados ao xornalismo onde se viu cubrindo diferentes conflictos como enviado especial en varios países do mundo. Levo xa algúns anos que estou, digamos, encauzando a miña carreira pois, no tema do periodismo de investigación, que é o que a mí realmente me gusta. Bueno, a verdade que as cousas últimamente están me saindo bastante ben, estou sacando bastantes temas interesantes, facendo bastantes reportaxes para o telediario. Tamén é certo que últimamente estou saindo máis que nos últimos anos porque estou encuadrado, digamos, nun departamento dentro do telediario que é a área de sociedade e aparte de facer aí periodismo de investigación, pois tamén teño que facer o día a día. De feito, outro día estuve facendo pois algunhas colas da lotería de Nadal, en fin, que estou tamén na trincheira do día a día, non solamente no periodismo de investigación, compaxinando os dous labores, porque nestes momentos tampouco se pode un enrocar nunha actividade exclusiva como é o periodismo de investigación, senón que me toca pois tamén botar unha man no día a día do telediario. Por iso tamén é o feito de que nos últimos meses os compañeros, os amigos, a xente que me coñece me dice: "Oye, que te vexo moito no telediario". Pois esa é a razón, non é outra, non? A situación económica que estamos a vivir tamén se está a notar e moito no xornalismo. Incluso en Televisión Española, son tempos difíciles para todos. Eu sempre comento que nestes últimos meses estou traballando máis que nunca. Levo 25 anos de profesión e non lembro pois unha temporada tan longa de traballar 10-12 horas diarias. A razón é que, efectivamente, estamos con un personal baixo mínimos no telediario, en todos os medios de comunicación están restringindo personal, os contratos nos están renovando, entón quedamos un pouco a xente, digamos, por decirlo de alguma maneira, que levamos aí toda a vida e que temos que pois, dar o do de peito para sacar adiante o telediario. Estamos nun momento complicado, en Televisión Española e en todos os medios de comunicación en general. No seu pregón destacou Chantada como a referente da súa infancia, lugar ao que sempre volve cando ten ocasión. Desde o círculo agradecemos que estexe con nós e sin máis damos o paso para que nos acompañe que as súas...